Ola, moi bo día. Estamos no Centro de Formación e Recursos da Coruña, na súa nova biblioteca. Imos a falar hoxe do programa de Benestar Emocional, que é un programa da Consellería de Educación, Cultura e Universidades, que se puso en marcha durante a pandemia, e estamos con dúas persoas que participaron neste programa. Unha, á miña dereita, está Mariví Fernández Mosquera, orientadora de secundaria durante bastante tempo, na actualidade é membro do equipo de orientación específico da Coruña, especialista en trastornos de conduta, creo que digo ben, non, Mariví? Que traballa cos centros da zona norte, non, da Coruña. E á miña esquerda está Arancha Folgar Castela, compañera miña do Centro de Formación e Recursos da Coruña, mestra de educación primaria, participa no CEFORE dende fai 5 anos e tamén está neste programa de bienestar emocional. Bueno, quería empezar preguntándonos que me contases como xorde, Mariví, este programa de bienestar emocional. Bueno, esto surge porque cuando estamos en confinamiento, primero hay unas instrucciones de la Consellería que se ocupe un poco los centros educativos y desde los equipos de orientación que nos ocupemos de atender el bienestar emocional de la comunidad educativa en los centros educativos. Y a raíz de esta instrucción que surge pues como en el mes de marzo o abril, no, perdón, sí, después de un mes del confinamiento, se propone un comité, proponen desde la Consellería un comité de personas de diferentes disciplinas, hay psiquiatras, profes, directores, para analizar un poco los efectos de la pandemia en los alumnos, en las familias y en el profesorado y poder organizar alguna propuesta, más que programa, alguna propuesta para los centros para el cuidado del bienestar emocional. Y entonces nos reúnen, nos convocan desde la Consellería a un numeroso, era un grupo grande, ¿verdad, Sí, Arancha? Sí. Un grupo grande de personas que nos convocan desde la Consellería para decir: bueno, vamos a analizar qué ha pasado, qué vemos, qué efecto ha tenido todo esto y cómo podemos o qué podemos proponer para el curso siguiente para acompañar a la comunidad educativa en lo que es el cuidado del bienestar emocional. Claro, iba a preguntar eu que é isto do benestar emocional, non? Porque nós escoitamos falar a menudo nos centros educativos do tema das emocións, se está traballando moito nos centros desde fan anos, pero en que consiste esta intervención, non? Que non é un programa, que é unha intervención, como me dixeches, non? Pues la propuesta es, primero lo que teníamos claro es que organizáramos un criterio de justamente de qué hablamos cuando hablamos de bienestar emocional. Y tomamos como referencia el criterio de la OMS, ¿no?, de la Organización Mundial de la Salud, que dice que tener una adecuada pues, salud mental o tener un bienestar a nivel mental tiene que ver con cuatro características, ¿no? Ellos dicen que la persona sea capaz de desarrollar sus capacidades, las propias de uno mismo, que sea capaz de hacer frente al estrés de la vida cotidiana, tener estrategias para resolver y para afrontar los problemas de la vida cotidiana, que sea capaz de trabajar y de participar de alguna manera en la comunidad y sentir que aporta algo a la comunidad. Entonces, partiendo de este criterio que nos parecía pues, muy saludable, no solamente la sensación de bienestar como, bueno, pues vamos a fomentar que todo el mundo esté bien porque eso es algo irreal, ¿no?, y más con esta situación de crisis, decir, bueno, pues en los centros educativos, ¿qué podemos aportar como propuesta de intervención? Pues que desde los adultos hasta los más pequeños seamos capaces de tener habilidades para afrontar el estrés, para sentir que afrontando el estrés pues evolucionamos, para poder comentar y compartir emociones. O sea, fue un poco la base, ¿no?, el criterio de la OMS. Claro, comentabas ao principio da conversa que era un equipo, falabades que era un equipo moi amplio, non? Formado por xente moi heteroxénea, non? Falabas de mestres, pero tamén especialistas noutros ámbitos, non? Entón, quería preguntarte como se organiza o traballo, como organizades o traballo por equipos, como facedes, non? Sí, nos hacen la primera propuesta, nos hacen desde la Consellería una convocatoria para presentarnos y para explicar cuál es el motivo y cuál es el objetivo. Y una vez que se nos presenta, somos un grupo, ya te digo, creo recordar que bastante numeroso, 20 y pico personas por ahí, de diferentes disciplinas. Hay un psiquiatra, hay un psicólogo, hay directores de centros, hay profesores especialistas en educación responsable. Y entonces lo que se nos dice primero es, bueno, vamos, después de una o dos sesiones donde todos nos encontramos virtualmente y también Comentamos cómo estamos y cómo hemos pasado el confinamiento, se nos dice: "Vamos a hacer un análisis de necesidades", ¿no? De todo lo que hemos ido observando en los centros o de lo que intuimos que ha pasado, vamos a analizar qué pasó para poder hacer una propuesta de cómo acompañar, ¿no? Y nos dividimos, primero hacemos dos o tres reuniones o alguna más, Arancha, tú me dirás, de esta reflexión conjunta. Hicimos un análisis, un DAFO y luego un diagrama de estos de Peixe para ver qué cuatro aspectos y para ahí partir de la intervención, y en cuanto decidimos nos dividimos el grupo en dos grupos, ¿no? Un grupo que se dedica más a hacer una propuesta de intervención con el alumnado y otro grupo que se dedica más a fundamentar el programa de intervención, a ver a quién va dirigido, a hacer propuestas para el profesorado, y nos organizamos así y a partir de ahí trabajamos en dos grupos diferentes. Claro, polo que me contas hai unha parte máis de fundamentación, non? Sí. Porque despois podemos falar un pouco de onde se pode atopar ese material, non? Que está na web da Consellería de Educación, podemos explicar un pouco, pero hai un grupo que se dedica máis a facer a fundamentación na que se apoia esta proposta de intervención nos centros, e hai outro grupo que se encarga máis de realizar actividades concretas que podan ser útiles, me parece aquí, para o profesorado. Entón, quería preguntar a ti, Arancha, que ti formas, Mariví está máis no primeiro grupo de fundamentación e ti estás máis no grupo de actividades, non? Que quería preguntarte cal era a túa aportación a este grupo de carácter máis práctico, probablemente, non? Bueno, a miña aportación, é difícil facer unha aportación, falar dunha aportación individual, concreta, dunha persoa, porque sempre se traballou en equipo, non? Pero nós éramos unha comisión multidisciplinar na que as diferentes aportacións individuais fixeron enriquecer o produto final. O que sí podo facer é unha pequena ou breve descripción das diferentes fases, onde sí se pode ver que houbo unhas partes na que si houbo un traballo máis grupal ou individual, non? Nos comezamos cunha primeira fase de investigación na que se valoraron como noutros países interviñan cando había xestión de crisis, non? Como interviñan noutros países. Logo tamén se leron informes de UNICEF, se estivo vendo tamén como nos países da Mancomunidade das Nacións tiñan un currículum no que a educación emocional estaba moi integrada. Eu centreime máis no estudio de programas de educación emocional que se estaban levando a cabo a nivel nacional e autonómico. Logo pasamos unha segunda fase que se fixo un análise DAFO tamén das debilidades, as ameazas, as fortalezas e as oportunidades que tiñamos no contexto actual que estábamos vivindo, no, de pandemia. A terceira fase, plantexamos uns obxectivos para as nosas actividades. E na cuarta fase si hai un traballo máis individual, porque cada unha realizou unha serie de actividades. Pero xa na quinta fase, esas actividades foron revisadas por todo o grupo. Como ves, é un traballo moi en equipo, non? Sempre. Claro, sí, que falábamos no principio, no? Que este é un traballo que intervén moita xente, non? Aquí estamos con dúas das persoas que interveñen, pero que hai un grupo moito máis grande de persoas, non? Que quería preguntar un pouco que beneficios lle vedes a isto, xa non só beneficios, me imagino, senón necesidades reais, nai, que hai na aula, non? Con este traballo, non? Bueno, eu penso que hoxe en día ninguén discute a importancia da educación emocional nas aulas, pero con este plan o que tratamos de facer é de traballar unha serie de obxectivos moi importantes para o alumnado nestes tempos. Un deles sería como manexar os cambios, como afrontar as diferentes situacións experimentadas e vividas nestes tempos, tamén como atender as súas necesidades emocionais. Traballaríamos como afianzar as conexións de relacións sociais e tamén como traballar e formar persoas resilientes que sexan capaces de superar adversidades e. sacar delas algo positivo. E todo isto o traballaríamos a partir das competencias emocionais propostas por Bisquerra, non? Das cinco competencias. Sí, estaba pensando eu que, bueno, ten moita razón Arancha, non? O tema da educación emocional xa está moi asentada. Bueno, non sei se está moi asentada, debería estar moi asentada nos centros, debería ser esa palabra, debería estar asentada en todos os centros educativos, non? Quere decir, estou tamén de acordo, que é un tema que non é discutible, o tema da educación emocional. Pero eu vos pregunto que, claro, o tema de xestionar emocións e en un contexto tan complicado como este, é facerlo en pandemia, con todas as limitacións que temos hoxe en día das distancias, de moitas actividades que estamos facendo a distancia, a través de videoconferencias, etc., que é complexo, non? Nun tema de emocións, non? Que se require cercanía, penso eu, non? E calor. Claro, lo que pasa es que es complejo, pero nos olvidamos que tenemos el gran recurso humano que es la palabra, ¿no? El hablar, el escucharnos, el comunicarnos, ¿no? Y para eso la propuesta no solamente va dirigida a alumnado, sino también a los adultos que se supone que tenemos que sostener y acompañar, ¿no? Entonces sí que hay una propuesta tanto para familias como para profesorado y equipos directivos de primero generar espacios de encuentro, de comunicar lo que hemos sentido, de lo que hemos aprendido, cuáles son nuestras preocupaciones y malestares, para luego poder hacer esta detección y acompañamiento y diseño de actividades en función de las necesidades, ¿no? Entonces no se trata tanto de montar actividades donde el cuerpo y donde todo lo que tiene que ver con las normas sanitarias nos los tengamos que saltar, como de escuchar o generar espacios de escucharnos, ¿no? Y de acompañarnos, a lo mejor desde la distancia física, pero con la cercanía psíquica adecuada, que para eso los adultos primero nos tenemos que cuidar, ¿no? Y preguntarnos cómo estamos, cómo hacemos frente a este malestar para que luego los chavales puedan o podamos acompañarlos a que ellos también hagan frente, ¿no? Claro, porque eu revisando o programa, lendo o programa, que é un programa moi completo, a mí me parece que é un programa moi completo, hai moita tipoloxía de actividades, non, Arancha, que ti estiveste aí, de moi variado tipo, non? Que para que nos contases un pouco que se pode atopar o profesorado cando visite, utilice esos recursos, esas actividades. Sí, bueno, podemos dividir as actividades en catro bloques fundamentais: as actividades de conecta, respecta, regula e vive. As actividades de conecta tratan, pois, como ben di a palabra, de conectar o alumnado consigo mesmo e cos demais. Traballan a comunicación e a escoita, tratarían de que o alumnado fora capaz de identificar as súas emocións e tamén as dos demais, identificar e expresar, non? Falaríamos da empatía. No segundo bloque, que sería respecta, pois trataríamos de que o alumnado se habituara ás normas sociais e sanitarias do COVID e facendo dunha forma de respeto cara aos demais, non? Un pouco. O terceiro bloque, que sería regula, pois trataríamos de traballar a xestión emocional. En estes tempos é fundamental traballar a frustración e a xestión da dor que estamos vivindo. E no último bloque, pois, traballaríamos pois aquelas actitudes positivas que son tan importantes traballar como a solidaridade ou a gratitude. Por lo que vin eu nesta proposta de intervención, non está só dirixido ao alumnado, non? Porque xa o comentabas ti ao principio, Mariví, non? Que é unha proposta para toda a comunidade educativa. Sí, non? Hay la primera, o sea, está dividido como en tres fases, ¿no? La propuesta es que se haga en tres fases. La primera fue a raíz de la presentación del programa en el mes de febrero, donde se proponía que en los centros educativos se organizasen estos espacios de encuentro y de comunicación, ¿no? De los malestares y de la situación entre los equipos directivos, el profesorado y demás. Luego intentar acompañar a los alumnos con pistas de cómo observar y detectar si había algún malestar y además a nivel grupal poder diseñar qué actividad en función de las necesidades del grupo. Y en una segunda fase hay una propuesta de formación a familias también, Para trabajar este acompañamiento. Hemos hecho alguna experiencia desde el CFR con algún AMPA que también ha solicitado alguna sesión de trabajar el acompañamiento del bienestar emocional con sus hijos y con los alumnos del centro. Y ya en una tercera fase es diseñar el curso que viene en relación a esta capacidad o fomento de la competencia emocional, ¿no?, en la comunidad educativa, no solo en el alumnado. Además, en cuanto a los beneficios que hablábamos antes do plan que falábamos, en canto o profesorado, o bo que ten o plan é que non teñen que ter experiencia na implementación de ningún programa emocional. Poderían aplicalo un titor, un especialista, un orientador que non tiveran ningunha experiencia previa. Están diseñadas as actividades para calquer nivel educativo e ademais son actividades que tamén se poden implementar dependendo do tipo de escolarización que este nese momento, non? Tanto presencial como online como mixto, non? Entón, ten moitas ventaxas. No, y me imagino que para el profesorado, ¿no?, el trabajar esto con el alumnado genera otro vínculo, ¿no?, de mayor seguridad, de mayor acompañamiento y mayor conocimiento, ¿no?, de cómo está su grupo clase. Claro, xa para ir rematando, claro, falabades, isto iníciase, esta proposta de intervención iníciase durante a pandemia, pero esta ten unha trayectoria que aún continúa, non? Porque ten varias fases, e ora te escoitaba a ti, Mariví, que decías que o curso que ven continúa esta proposta, a mellor incluso continuará durante máis tempo, non? Pero se hai unha temporalización pensada para o curso 2021-2022, non? Sí, con diferentes programas y diferentes actuaciones desde la Consellería que complementen esto que se puede seguir utilizando, incluso cuando a lo mejor, ojalá sea pronto, terminemos con esta pandemia, porque sí que la propuesta es para aprender a afrontar cualquier adversidad, aprender a elaborar bien los duelos, acompañar bien esta elaboración de duelos desde lo que es el acompañamiento educativo. Entonces es una propuesta, yo creo que especialmente necesaria en un momento de crisis como este y de catástrofe, donde somos más vulnerables a sufrir, pero también para mantenerla en el tiempo. Claro, porque é unha proposta que se pode estender non só en condicións de catástrofe, de pandemia, non? Porque o tema de traballar todos os aspectos emocionais de relacións entre iguais, entre diferentes, entre familias, entre alumnado, é moi interesante na aula, non solamente no centro educativo, mellor que na aula, no centro educativo, non só nunha situación de pandemia, na situación de pandemia é unha proposta idónea, diríamos, pero tamén moi válida para que se estableza no centro de maneira permanente, non? Sí. Sí, esa sería a idea, ¿no? Sí. Un pouco. Y sobre todo porque en el análisis que hicimos, ¿no?, previo a todo el diseño, eran cuatro o cinco factores que descubrimos como importantes, ¿no?, como retos para transformar a raíz del COVID. Pero uno de ellos era todo el tema de comunicación, colaboración y coordinación entre los diferentes profesionales, personas, administraciones, en cuanto a lo que tiene que ver con el trabajo en red, ¿no? O sea, nuestro gran reto creo que es trabajar en red, o sea, comunicarnos, generar vías de colaboración y de cooperación. Bueno, simplemente xa para rematar que os materiais están en la En la página de la Consellería, en el apartado donde viene con sentidiño, ¿no?, todo el tema de materiales que se han ido publicando y de recursos y de legislación en relación al COVID. En el último apartado me parece que viene propuesta de bienestar emocional y ya se pica y está ahí. Está todo o material ali, sí. Bueno, pois nada máis, moitísimas gracias a Mariví e Arancha. Eu creo que nos aclaran moitos temas desta proposta de intervención de educación emocional que está disponible para todo o profesorado e a comunidade educativa. Moitas gracias. A ti, muchas gracias.